Reo. Reo é un adolescente de 17 anos que fai grafitis. Un día fixeron unha guarida nun edificio abandonado. Ali estaban os seus amigos e un home que empezou a vivir ali. A súa nai traballaba como enfermeira e o seu pai facendo planos de arquitectura. Un día, ao redor do seu instituto, o seu rival de grafitis dixolle que tiñan que parar de facer grafitis, porque os policías o iban pillar e ibase meter en problemas. No instituto, Reo sempre sacaba 10 en debuxo. Na súa clase ten unha compañeira de Brasil chamada Cora. Un día facendo grafitis, os policías atrapárono e levárono á comisaría. Ali fixéronlle unha serie de preguntas. Desta vez deixárono pasar, pero advertíronlle que se seguía facendo grafitis iba a meterse en problemas. Cando saliu da comisaría estaban os seus pais. De camiño a casa berráronlle. No instituto foi falar co director. Mandouno ao psicólogo. Este deulle un folio con preguntas. Cando as fixo, mandouno pa onde o profesor de xeografía. Reo e o profesor tuveron falando un bo anaco. Cando saiu, encontrouse con Cora. Foron dar un paseo e estiveron falando. Ela díxolle que iba a marchar dentro de pouco para Brasil, onde o seu pai. Ela non quería ir porque quere estudar unha carreira de diseño de moda. Xesús Fraga naceu o 28 de febreiro de 1971. Actualmente ten 53 anos. Fixo libros como Reo en 2012, O elefante branco en 2013, Virtudes en 2020, Río Miño en 2023, etc. Este libro recomendo moito, xa que é fácil de ler e de entender. Adeus.